Conso FM, a radio da forza mental. Hola amigos, aquí está unha semana máis o vosso programa, Conso FM. Sí, aquí estamos. Esta semana temos preparado un programa co que non ides poder despegar a orella da radio. Para que coñezades de que imos falar, podo vos decir que lle vai gustar tanto a pequenos como maiores. Imos pasar de medo. Déxate de darlle voltas e contallo que os nosos reporteros xa están listos. Eu que quería darlle algo de intriga. Pois amigos, esta semana o protagonista do San Maín. Como non ia falar con XFM dunha festa tan importante? Pero nada de Halloween, San Maín. Será un programa terrorífico. Para comenzar, imos conectar coa sección da persoa que non necesita disfraz. Mete medo todo ano coa súa lingua viperina. A nosa queridísima especialista, Cristina. Tranquilos todos, xa cheguei eu para falar do que realmente importa. Eu xe conto coa única persoa na que eu confío. A única persoa que me quere, que me acepta como son, que me trata como merezo. Sí, hoxe estou eu soa. E grazas a min, ides saber o que é o San Maín. Sabedes o que é? Ben seguro que non, pero para iso estou eu aquí. San Maín non significa máis que fin do verán, principio do inverno. Eran datas claves para se reunir nos camposantos, comer o ritual e comunal porco de San Maín e celebrar as farradas festeiras dos guerreiros. Era a noite máis perigosa do ano. As portas do outro mundo abríanse nesas horas e as ánimas eran quen de vir visitar este mundo e os seus moradores, tantas veces para render contas inacabadas. Era como unha comunión cos espíritus dos defuntos, que tiñan autorización para camiñar entre os vivos. Abríanse as portas entre este mundo e o máis aló, dándolle á xente a posibilidade de reunirse cos seus antepasados mortos. Para afastar dos seus castros as perigosas ánimas defuntas e errantes, adoitaban poñer no alto das muradas ou encastradas nas paredes as cabeiras iluminadas dos inimigos mortos en campaña. De aquí, dos ritos e crenzas célticas arredor da cabeira, ven a tradición europea de facer calibeiras na cortiza das cabazas. E moito tempo despois, viñeron os yanquis e copiaronnos a idea. E entón, como eu valo moito, 2 por 1, expliquei vos o Halloween e mailo San Maín dunha soa vez. Se queredes aprender algunha cousa máis, poñedevos en contacto cos meus secretarios. Ata a semana que ven, despídese de vos, Cris, a especialista. Para comezar, cos nosos reporteiros damoslle paso a Marcos, que nos vai falar duns personaxes moi coñecidos pola nosa terra. Ola, son Marcos. Nesta semana do terror vou falar da Santa Compaña. Que medo! Moi popular en Galicia. É unha procesión de mortos ou ánimas en pena. Andan polas noites nos camiños cercanos aos cemiterios en busca de alguén que morrerá pronto. Falando da Santa Compaña, a min de pequeno, a miña avoa contábame que a Santa Compaña era un grupo de persoas que saía a noite do San Maín, con candelas para asustar a xente. Un día perdéronse no monte de Conxo e dende aquela xa non se soupo nada deles. Din que as súas almas vagan aínda hoxe por Conxo. Estou aquí con Carmen. Oíches algunha vez da Santa Compaña? Sí, algo oín. Cando éramos nenos, dicíanos que non anduvéramos de noite cantaba a Santa Compaña, que nos podía botar o mal de ollo, que eran personas moi grandes, todas vestidas de negro, moi feas. E a Santa Compaña era unha cousa, entendíamos que era un mal agüero, unha mala compañía, vaya. E todo o mundo nos tiñamos moito medo a Santa Compaña. Cando nos dicían nosos pais, hai que ven a Santa Compaña, pois todo o mundo tiñamos medo. Eu tamén tiña moitísimo medo a Santa Compaña. Tiveches algunha ocasión de vela? Non, nunca. Nunca vin, pero co que me dicían os persoas maiores xa me bastaba, porque me metían moito medo. E agora contamos como sempre coa divertida Xiana. Ola, son Xiana e vou falar do lobisome, ou lobismuller.
lobisome, home ou muller, que convertido en lobo se comporta como tal. Na creenza popular as metamorfoses obedecen a diferentes motivos: a maldición do pai, ao ternado o 24 de Nadal, noite do nacemento de Cristo, e a ser fillo séptimo e varón. O lobisome de noite cámbiase en lobo de distintos xeitos. Foxe da casa e produce esa transformación. Fai entón toda clase de ruinidades e crímenes. O máis corrente é que o lobisome, ou a lobismuller, soamente ande convertido en lobo por tempadas, ou polas noites, ou durante certos días. Un dos casos máis coñecidos de lobisome foi Manuel Blanco Roma Santa, o home lobo de Allariz. E eu, cando era pequena, pensaba que había un home que era lobisome, porque só o vexo cando hai sol. El sempre di que de só comer carne saen de manchas, só vive con cans, e o peor é que aínda o penso. Que medo! Deixándovos cos pelos de punta, despídese Xiana. Gracias, Xiana. Imos ver de quen nos fala Inés. Ola, fies ointes, son Inés e vou vos falar do home do saco. A mí meus pais metíanme moitísimo medo cando era pequena. O home do saco é un personaxe infantil que anda polas rúas durante a noite buscando os nenos perdidos para leválos metidos nun saco a un lugar descoñecido. Empregan os pais para asustar aos rapaces e que vayan a hora para a casa. Imos falar cos rapaces de Conxo para saber se oíron falar del ou se algunha vez caeron nas súas tarpas. Toco Marcos. Marcos, escoitaches falar algunha vez do home do saco? Metíache medo? Sí, porque os meus pais contábanme que se os nenos non estaban na cama a súa hora, que o home do saco os metía nun saco e os cociñaba e os comía. Que medo! Nointes, ahora que acabei de entrevistar, teño vos unha cousa que dicir. A mí meus pais dicíame que había por aí un home que collía os rapaces polas noites, metíos nun saco e levábaos a un sitio que nadie coñecía. Metíos nunha cazola e comíos. Eu pensaba que era un home que andaba por Conxo, cunhas pintas moi raras e moi mal vestido, e sempre levaba un paraguas, aínda que non chovese. Dende aquí ata a vindeira semana, Inés. Gracias, Inés. Unha historia moi interesante. Imos con Paula, que creo que conta con compañía. Hola, son Paula, imos falar do... Sacauntos. O Sacauntos é un personaxe asustanenos, un personaxe grande e mal vestido. Ás veces tamén se chama papón, en alusión a que pode papar. O Sacauntos dedícase a sacarlle grasa aos nenos pequenos ata deixalos en osos. Unha vez ten unto, marcha para o bosque onde come para volverse forte, vigoroso e como os nenos. Sacauntos? Asustanenos? Paparruchas. Sí, pero en Conxo FM puidese saber que existiu unha historia real no sur de Galicia. Fai Sigue tú. Para. Itos anos. Era un home que lle sacaba a grasa ás mulleres para facer sabóns e así sacar cartas para comprar nenos e sacarlles o sangue. Pero un día cachárono e levarono ao servizo, que estaba en riba dunha xoguetería. Este, cando iban levar á cárcere, no coche tivo un accidente e morreron os dous policías que o acompañaban, menos el. Desapareceu. O día seguinte a xoguetería apareceu con todas as bonecas ca grasa sacada. E iso dá moito medo, a que sí? Moitísimo. Con medo e intriga no corpo, deixa vos Paula. Gracias, Paula. Agora damoslle paso a María, que se estrea con nós e vai nos falar duns seres de gran actualidade. Hola, son María e vou vos falar de algo que dá moito medo e que está de gran actualidade. Os vampiros, onde proceden, cales son as súas lendas, ímolo descubrir. Os vampiros son unhas criaturas malignas que se alimentan do sangue dos seres vivos para manterse activo. Dice que un ser humano que despois de morrer é un cadáver activo que chupa o sangue das persoas vivas para buscar a inmortalidade e a xuventude eterna. Os vampiros caracterizanse por ter a tez pálida, olleiras e largos colmillos para atacar as súas vítimas. Non se reflexan nos espellos, nin teñen sombra. Polo xeral, buscas espantalos con allos, rosas silvestres e símbolos cristiás como a cruces. Fixéronse famosos grazas ás películas como Drácula e a saga de Crepúsculo. E agora saímos á calle a preguntarlle a xente que pensa
Estamos aquí con Cristina e Luisa que nos dirán o que opinan sobre os vampiros. Luisa, crees nos vampiros? Eu non creía ao principio, pero desde que vin a Edward Cullen, creo nos vampiros en todo. Paréceme ben. Cristina, ti que opinas? Eu creo na familia Cullen inteira. Gustamos os vampiros? A min gustame Edward Cullen. Solo exclusivamente. Eu non coñezo a outro. Perfecto. E ti? Eu tamén, porque se me pos entre Edward Cullen e Drácula, casi que me quedo con Edward Cullen. Entendo. Se che pareces un vampiro, que farías? Home, sei como Edward Cullen. Eu de Drácula empecé a ler o libro e non acabei porque era un tostón, así que... En conclusión, nós non creemos nos vampiros. Creemos en... Edward Cullen! Bo traballo, María. Que entrevista máis divertida. Agora damoslle paso a Xoana a ver que ten para contarnos. Aquí Xoana. O Monte das Ánimas está preto de un convento pertencente aos templarios que está na marxe dun río. Entre os cabaleiros da nova e poderosa orede templaria e os nobres da cidade desarrouse por esta causa un odio profundo. Os primeiros tiñan acotado este monte donde reservaban caza suficiente para satisfacer as súas necesidades e contribuir aos seus praceres. Os segundos determinaron organizar unha partida de caza no coto a pesar das severas prohibicións dos templarios. Cundiu a voz do Eto e non houbo maneira de deter os uns na súa manía de cazar e os outros no seu empeño de estorbalo. A proxectada caza levouse a cabo e convertiuse nunha matanza espantosa. O monte quedou sembrado de cadáveres. Os lobos pegáronse un sangrento festín. Por último, tivo que intervir o rei, pondo paz no maldito monte antes de tan disputada polos odios. Agora quedou abandoado e a capela dos templarios, situada no mesmo monte, comezou a arruinarse polo paso do tempo. Dende aquela, din que cando chega a noite de defuntos, oese doblar a campada capela e que as ánimas dos mortos, envoltas en xiróns dos seus surarios, corren como nunha fantástica cacería entre as árbores e as zarcías. Os cervos braman espantados, os lobos ouvían e, o outro día, téñense visto impresas no solo as pegadas dos escarnados pés dos esqueletes. E por iso hai que sair del antes de que anoitece no día de defuntos, se non queres morrer como a eles. Gracias, Xoana. Imos de dar paso a Lucía, que ten algo moi interesante que contarnos. Hola, son Lucía, e seguro que escoitastes a historia do home sen cabeza. Trata dun home que vivía nunha vila e nadie quería estar con el por medo que lle fixeran algo. Unha noite, as contras batían as fiestras. As portas ruxían. Escoitábanse as pegadas a xente. Era xente que quería matar ao home. A xente, rabiosa, colleu un coitelo e cortoulle a cabeza ao home. O que non sabían era que o peor estaba por chegar. Dende aquel día sucederon cousas extrañas. Desapareceron animais. Apareceron nenos mortos. A xente dicía que vio o home merodeando pola vila. Dende aquela, a xente daquela vila non descansa en paz. Compañeros, quedastes intranquilos? Estamos chegando ao remate do programa. Esperamos que aínda que con algo de medo o pasarades ben. Cuidado co perigo, que está en todas partes. Ata a semana que ven, amigos. Que xa nos esquecíamos, este sábado, día 30, ás 18 horas, viviremos no Samaín no Centro Sociocultural de Conso. Que ben o imos pasar. A radio da Forza Mental, Conxo FM.